dicía Iago, sen máis, imos coa entrega dos premios, así que, sen máis e sen menos, imos a comezar isto. Non son eu quen entrega, eu dou paso á persoa premiante, alguén que recibiu o premio ano pasado, que este ano decidiu que hai que recoñecer as boas prácticas doutra persoa. Así que o primeiro é que pasen aquí Irene Negrete Barrote, que entrega o premio Boas Prácticas Cidadás a Ángel Mejide Rico. Buenas tardes a todos. Es un privilegio para mí estar hoy aquí para presentarles a Ángel. Yo no soy muy amiga de hablar en público, pero me resulta un poco más fácil hacerlo si se trata simplemente de contar lo que pienso sobre alguien tan bueno como él. Todos sabéis que hay personas, muy pocas en realidad, que tienen el don de llenar los lugares en los que están simplemente con su presencia. No llaman la atención con sus gestos o con su voz, simplemente estando ya hacen que todo sea más cálido y que todos estemos mejor. Ángel es así, capaz de llenar de paz y bien lugares como la cocina económica o la Cruz Roja, donde hace tareas como voluntario. Capaz de llenar de paz y bien un lugar como la parroquia de San Francisco de Asís, donde tuve la suerte de conocerle y donde está disponible para ayudar siempre que se le necesita. Y capaz de llenar de paz y bien, por encima de todo, un lugar tan maravilloso como A Raíña. A Raíña es un proyecto que ayuda a aquellos que buscan una nueva oportunidad en esta sociedad. Es un lugar precioso en medio de la naturaleza en el Ayuntamiento de Mesía. Ángel, tú ya nos hablarás más sobre A Raíña. Yo solo quiero decir que eres una persona íntegra y noble, que mereces este reconocimiento y todos los que te puedan hacer. Muchas gracias por todo. Irene, onde está Irene? Bueno, despois do que dixo Irene, o mellor que pode facer é calar. O que pode facer é estropearlo, lógicamente, non? Bueno, boas tardes. Moitas gracias, Irene, por elegirme. E, sobre todo, porque ti, eu creo que eres a persona que cumples todos os requisitos para recibir un premio como este. Onde que quizás non o sintas. Porque eres discreción, eres disposición, eres entrega, eres acollida, eres sencillez, eres sonrisa, eres amor. Todo iso é o que desprende a tua luz e a tua presencia. Eu sei que todas as persoas se sinten mellor cando están ao teu lado. É moito mellor cando marchan do teu lado. Moitas gracias. Fai algúns anos houve un home importante que dedicou a súa vida á defensa dos dereitos humanos. Ese home dicía: non todo o mundo pode ser famoso, pero todo o mundo pode ser grandioso, porque a grandiosidade ben reflejada polo servicio. Ese home era Martin Luther King. Bueno, moitas gracias, teño que dar moitas gracias á Asociación Proxecto Máscaras por facer visible e reconocer a súa gran labor a todas esas persoas grandiosas que cada ano escolledes. E tamén gracias a esas mesmas persoas por compartir o seu valioso tempo axudando a quen máis o necesitan. Personalmente agradezo moito este premio, pero os premios suelen traer consigo tentacións vanidosas que hai que combatir. Por elo, eu preciso encontrar argumentos que lle den coherencia por que acepto este premio. E dous son os motivos. O primeiro é dar publicidade
a necesidade imperiosa que hai de encontrar voluntarios para que traballen con persoas que o necesitan, non? En todos os sitios en donde se traballa con ese tipo de xente, sabes perfectamente que necesitan persoas que os axuden. E a segunda é que este premio sea para mí un acicate para traballar con máis forza, para non desfallecer. É un recuerdo de que teño que dar o mellor de mí mesmo cada día, sobre todo cando estou acompañando a persoas neste hermoso camiño da colaboración. Hoxe estou aquí porque represento a un grupo importante de persoas dunha asociación que se chama Asociación Raíña. Evidentemente, desa asociación eu non son o que máis traballo, nin o que máis o merezco, incluso de lexos, non? Pero, bueno, por diversas circunstancias tocoume a min recollelo e estou contento. Quizás eu e outros compañeiros poderíamos definirnos como os brazos desa asociación, dese proxecto. Pero hai dúas persoas que son a alma e que son o corazón, e que eu, desde aquí, les reconozco ese inmenso traballo, que é Raquel, que andará por aí, supoño, e Víctor. Por todos eles estou aquí, e para todos eles recollo este premio. Raíña é un proxecto solidario que nace da intensa vocación social de un cura que se chama Víctor Blanco, algúns conoceredes cadra, sacerdote dunhas humildes parroquias de Mesía e de Curtis, que sempre nos enseñou que a oración estaba moi ben, pero a oración, cando acompañabas da axuda ao prójimo, era excelente. E iso, de alguna forma, esa enseñanza prendeu no noso corazón. E por iso iniciamos sobre o ano 2010 este proxecto que a reconstrucción dunha casa en ruínas, e que a idea de acoller a persoas que o necesitaran. Eso estaba ben, pero as persoas é necesario empoderalas para que teñan posibilidades de elegir libremente que facer con as súas vidas. E para iso é imprescindible proporcionarlles un emprego digno e remunerado, lógicamente, non? En iso estamos, dando emprego a colectivos vulnerables que sin asociacións como a nosa probablemente tuveran moita dificultad para encontrarlo. Estamos nunha zona de montaña, non é a mellor zona para cultivar, eminentemente agrícola. E por iso iniciamos un proxecto en agricultura ecológica. Conseguimos que persoas de ben nos cedesen as terras e uns anos máis tarde sacaron a concurso unha escuela que había de agricultura ecolóxica en Vilasantar, que levaba xa uns anos parada, e adjudicaronla. No tópico afán por humildemente aportar o noso granito de arena a mellorar algúns hábitos de consumo, elegimos vender unha parte importante do noso produto en comedores escolares, coa idea de alimentar mellor os nenos. Hai que pensar que cando nosotros máis producimos que no verano, o noso mellor cliente cerra. Diredes, estades tontos, estades tolos. Bueno, pero esa era a nosa filosofía, ese é un pouco o noso facer, non? Afortunadamente, a día de hoxe, este proxecto de traballar para comedores, eu creo que se está desarrollando de unha maneira importante, que se chama Ecocomedores, e que vai un pouco en esa mesma dirección, non? Erroneamente, os mercados habituales véndenos unha imagen de produtos perfectos, tamaños perfectos e sempre limpios, sin manchas, pero a terra dá de todo. Entonces, todos esos outros produtos que de calidad son excelentes como os anteriores, non había onde venderlos, non? Entonces, desarrollamos un proxecto para facer conservas vegetales. E seguindo un pouco en esa mesma liña, este ano abrimos un pequeno obrador, no que facemos repostería vegetal, empanadas, bueno, moitas cousas, non? Tamén abrimos un posto de venta no mercado de abasto de Santiago. O que pasa é que fixémoslo coa novedade de, nosotros sempre nos metemos en cousas complicadas e difíciles, non? De facer un produto exclusivo, sin gluten, sin azúcar, sin lactosa, o que faga falta para axudar a cada vez máis crecente intolerancia á alimentación. A día de hoxe, hai 12 persoas traballando fijas, e ao largo do ano hai entre 8 e 10 de maneira temporal. Esta
é a verdadeira razón da nosa asociación. É a verdadeira razón, é a única case, diría. Recibimos visitas escolares e mostrámosles aos nenos como se cultivan os alimentos que despois comen. Vos podedes imaginar como pensa algúns, que cousas saben algúns, que dicen algúns rapaces, pero bueno. Acompañamos a persoas maiores para aliviar a súa soledad. Damos cursos prácticos a persoas que están presos na cárcel de Teixeiro. Desarrollamos proxectos culturales. Estos días fixemos unhas rutas teatralizadas que son fantásticas, son moi bonitas. Facemos rutas de senderismo. Esporádicamente acollemos a persoas que non teñen fogar. Eso facémoslo esporádicamente, porque, bueno, temos... na escola hai lugar e a veces surgen cousas que cheguen a nos e atendémonos desa maneira, non? Quero agradecer moito a miña muller que atenda a miña pasión e que a compartamos xuntos. Posiblemente non, de ela é quen máis exemplos de servicio recibo todos os días, porque a vida é boa cando eu estou ben. Pero a vida é moito mellor cando outros están ben pola nosa causa, non? A vida é como un boomerang, hombre. Das 2 recibes 4. Parece mentira como que a maioría da xente non se entenda de esta lei universal, como funciona. Hai un poema de un poeta, Rabindranath Tagore, que dice, e que creo que refleja un pouco todo isto, non? Yo dormía y soñé que la vida era alegría. Me desperté y vi que la vida era servicio. Serví y comprendí que el servicio era alegría. Para terminar, quero comentar 2 motivacións moi importantes que me axudan a cada día a realizar este traballo. A primeira é: esta é a mellor forma que eu teño de mostrarlles aos meus fillos e aos meus amigos o fermoso mensaxe de Jesús. Jesús é o meu ídolo. Falo de Jesús, non falo de religión. A día de hoxe eu non encontrei nada similar que me enseñe tanto sobre o amor e a compasión como fai el. O Dalai Lama define o amor como o deseo de ver felices os demais e a compasión como o deseo de aliviar o sufrimiento dos demais. Bueno, teño uns netos que andan por aí, algún tapando así algún ruidillo e tal, pero bueno, son moi vivos, moi, desde o meu punto de vista, moi listos. Supoño que todos os abuelos pensamos o mesmo. E sei que algún día eles sentirán o daño que como sociedade estamos facendo á terra, á madre terra. E me preguntarán: abuelo, e ti que fixeches para mellorar este mundo? A min daríame moita vergonza ter que contestarlles: non fixen nada, fillos, non fixen nada. Moitas gracias pola vosa atención e polos sentimentos fermosos que pude recibir esta tarde. Gracias.